Entre o 14 e o 18 de xuño, o viño terá todo o protagonismo no Concello de Barro, acompañado, iso sí, por música, deporte, cultura e teatro. Queremos abundar na idea que tuvemos desde o primeiro momento que nos tocou organizar a festa, al cambio do goberno, de que realmente os veciños, veciñas, produtores e as entidades de Barro tuveran un protagonismo especial no desenrolo desta festa. O venres 16 arrincarán os pratos fortes das festas. O pistoletazo de saída chegará co pregón, a cargo este ano de Ángela Alfonso, profesor afincado no Concello. Fomos alumnos de Don Anxo, que eu foi o primeiro mestre que me falou en galego no colexio. Ainda lembro de cando era chavaliño que en sexto de XB nos lía Memorias dun neno labrego. Ainda teño aquela voz de Don Anxo dicindo neno, Balbino. E ao final estas cousiñas tamén te van marcando. El marcoume no tema da lingua. Coa intervención do pregoeiro abriránse tamén os stands do 12º certame de viños da denominación de orixe Rías Baixas. Precisamente este ano a festa terá como protagonista os adegueiros que apostaron pola profesionalización do sector. Entón este ano parecíanos que o terceiro chanzo era xa ir a aquelas persoas que se atreveron a meterse coa produción xa dentro de Rías Baixas, con a produción xa arreglada, non? Entón, por eso, os protagonistas van ser aquelas persoas que puxeron en marcha adegas dentro do Consello Regulador de Rías Baixas. Casalei, Moraima, Cabanadas, Bolboretas e a adega Iralar, actualmente inactiva, serán as 4 que teñan representación nas casetas do certame da denominación de orixe. Nesta edición da cita, a organización repite ademais o túnel do viño. Unha maneira de que calquer visitante que chega aquí poida probar todos os viños que hai na feira da ADO por copas, sin ter que comprar as botellas. Este túnel do viño vai asociado a unha cata popular, porque hai unha cata con un xurado profesional de Rías Baixas, pero a veces non coinciden os gustos dos xurados cos gustos dos consumidores. O torneo de fútbol Festa do Viño e a inauguración da exposición O Camiño, a arte e o viño no Camiño Portugués de Santiago comezarán xa o día 14, mentres que o xoves do viño e a degustación de caldos das adegas do Concello serán o día 15. O torneo de tenis, o certame de pintura rápida, a xuntanza de vespas e as verbenas diarias completan unha programación ampla para todos os públicos.